Trátase de construir a sororidade, un pacto entre mulleres. Necesitamos líderes que non vayan detrás de outras instancias políticas e que promovan organizacións propias e autónomas de mulleres, espazos políticos e toma de conciencia. Pois, boas tardes, moitas gracias por organizar este acto, por traernos aquí e darnos a oportunidade de compartir con todas e todos vós pois un poquinho do que hai neste libro. Moitas gracias tamén a todas e todos vos por estar aquí nesta tarde de sábado. Eu así brevemente, porque eu penso que quen ten que falar do libro é a súa autora, que é Tareixa, pero así brevemente quería pues, comentar dúas ou tres cousinhas, non? Primeiro que este libro é un libro para nós importante porque recolle unha parte moi pequena do que é a historia do sindicato. O sindicato galego leva traballando e intentando organizar os labregos e labregas de Galiza dende o ano 1973 que se constituiu. Nada de estar así solitando de moito, sempre é consistente a tua palabra, non? E é moito máis parecido. Nada, eu antes de nada agradecemos moito que esteñades aquí hoxe no sábado a estas horas. Xa vi moito de interés, o día complicado, e tamén xa agradezco moito, Esther, porque si sabes facer, porque si foches capaz de organizar este acto e que sabes facer e facer moitas cousas. Entón, nada, que eu agradezoche moito que nos deras oportunidade pois de vir facer esta presentación aquí, que, bueno, que estamos facendo así pois en diferentes sitios do país, e para nós, pois evidentemente, é todo un gusto, toda unha oportunidade, non? Que nos concedan un espacio para contar algo do que para nós é importante, polo menos para min moito, desde o momento en que me decidín a lanzar este proxecto, ¿no? De escribir un libro sobre Lidia. Eu contaba ya antes a unha compañera que acabo de coñecer que inicialmente foi un algo que sin pensarlo, ¿no? Un proxecto para a universidade, un traballo para a universidade, e bueno, por varias circunstancias pues foi cuallando a idea, a posibilidade de que fora un libro sobre Lidia, e eu hoxe estou moi satisfeita, ¿no? de ter dado ese paso, de que ela accedera a ser un poquinho como a figura central do libro, porque é certo que nun primeiro momento pues parecía e así como algo sin utilidade, vamos decir, ¿no? E ben, menos mal que foi caendo na conta, e eu creo que por iso accedeu tamén a participar neste proxecto, de que iba a ser algo moi valioso para compañeros e compañeras do sindicato, da organización, pues, daquela estuvo un poquinho como voz pública durante 18 anos, e tamén que iba a ser algo bo para moitas mulleres do país e moitas mulleres labregas, non? Entón, desde o momento en que, bueno, pues ela viu que iso podía ser así, enseguida accedeu a participar nisto, non? E a súa participación fundamental, bueno, evidentemente, a súa vida, toda a súa trayectoria, iso é evidente, pero despois foi unha entrevista filmada con unha serie de preguntas nas que a mí me gustou que a mesma Lidia pudera relatar, contar a súa propia vida, ¿no? Parece importante que cada quen de nós teñamos palabra para contar sobre a nosa vida, e tamén neste caso tamén nun proxecto de investigación, nun proxecto de estudio, é importante que a persoa mesma poida ter palabra propia e vaya facendo narración da súa propia vida.
Eu creo que De Conxunto é un libro, bueno, eu a verdade que me sinto moi orgullosa del, porque é dos pouquiños libros que teñen como figura central unha muller, e dos pouquísimos, non vou atreverme a decir o único, que teñen como figura central a unha muller labrega, non? E claro, isto xa é importante porque, bueno, pois sempre a historia é certo que, como algo apuntaba Lidia, pois está moi contada desde unha perspectiva masculina.